Como envasar arroz nunha lata. A máquina de recheo automática de pesas é unha máquina ideal para encher produtos de arroz e gránulos. Adopta un motor de elevación de desaceleración, alimentación, pesaxe, recheo e control de automatización total. Máquina automática de selado de latas. O servocontrol de toda a máquina fai que o equipo funcione máis seguro, máis estable e máis intelixente. Aplicable a latas de lata, latas de aluminio, latas de plástico e latas de papel, é o equipo de envasado ideal para alimentos.